Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy, esta noche, nos acompaña Lupe Cés, portavoz de la Plataforma en Defensa de los Servicios Públicos por la Remunicipalización de Ferrol, con quien vamos a hablar de cómo se encuentran los recibos de los que nos dijeron que no deberíamos pagar porque no era un servicio que nos estaba llevando a cabo, y cómo se encuentra a día de hoy la situación. Pues de todo esto nos lo va a explicar detalladamente, como lo hace siempre, Lupe Cés. Lupe, muchísimas gracias por venir esta noche. Hola, ¿qué tal? Para meternos en antecedentes y para ubicar a todo el mundo, cuéntanos qué recibos y por qué no deberíamos pagar, por qué no se estaba llevando a cabo el servicio, qué es lo que sucedía. Bueno, a plataforma na defensa dos servicios públicos pola remunicipalización nace de un antecedente de loita donde distintas asociacións do Concello, personas a nivel individual, xa criticábamos o sistema de depuración que se nos estaba impoñendo aquí a esta cidade, ¿no? Un sistema que nos decíamos que iba a ser carísimo, tanto a nivel enerxético como ecolóxico, que o tiñamos que pagar os usuarios e as usuarias, ¿no? Ese custe tan exagerado, que non era o mellor sistema e que, polo tanto, incluso unha vez implantado, estivemos sempre denunciando e reivindicando que había que transformalo, non? A subida do prezo da luz en estes momentos pon en actualidade todas esas denuncias que nos levamos a cabo. Pero concretamente, e para centrarnos nestes recibos dos que estamos falando e que nos traen hoxe aquí, son os recibos correspondentes a un cobro de unha tasa que parte a partir do ano 2014, pero de unha tasa por un servicio cando nos denunciamos que ese servicio non se estaba a dar. De maneira que, en palabras do propio alcalde Jorge Suárez, o servicio non se estaba dando á cidadanía porque o sistema aínda estaba en obras, a depuradora non estaba funcionando e que, polo tanto, non se nos tiña que cobrar por un servicio que non se nos prestaba. Isto ven e ten a súa orixe na ordenanza que se aprobou durante o mandato o alcalde do Partido Popular, José Manuel Rei Varela, porque a ordenanza, que é a reguladora desa tasa, traía, frente á ordenanza que se aproba en Narón, traía unha cláusula onde se decía que a tasa se empezaba a cobrar no momento mismo en que se publicara no Boletín Oficial da provincia, como así se intentou facer, non? E así se fixo. Entonces, frente á ordenanza de Narón, a ordenanza de Narón se aproba, pero tamén dicindo que a tasa se vai a empezar a cobrar cando se empece a ofrecer o servicio, a dar o servicio, non? Como corresponde, ademais, a un cobro dunha tasa. Pero esa ordenanza de Rei Varela, ninguén a impugnou. O único que se fixo que a cidadanía nos mobilizamos, presentamos uns recursos, deixamos de pagar eses recibos correspondentes ao 2014 e, cando entra o goberno de Jorge Suárez, hai unha, non sei se recordades, se recorda toda a xente que nos este escoitando, hai unha visita, cando o goberno bipartito de Suárez con Sestallo, hai unha visita depuradora, fan esa visita e efectivamente declaran que van a devolver a depuradora a Augas de Galicia porque non está funcionando, porque ali se funcionaba mesmo con un xenerador, había a pouca agua que entraba, a poucas aguas residuais que entraban, saían a cano libre sin depurar ao mar e, polo tanto, non se nos estaba prestando o servicio. Pero que incluso os interceptores non estaban acabados, quer dizer, as casas que empezamos a recibir o cobro desa tasa, pois ni siquiera estábamos enganchadas ao sistema, non? Entón, bueno, xa digo, hai un primeiro momento que presentamos eses recursos, que nos negamos a pagar os recibos de 2014, pero o goberno de Jorge Suárez ten unha iniciativa que presenta a derogación en pleno, a derogación da tasa, non? Co cual nos veíamos aí unha esperanza, que non sabemos aínda moi ben por qué, no medio do pleno se cambia. E en vez de derogar a tasa, o que fan é suspendela. E aí está o problema. Aí está o problema. Por qué? Porque eso se agarra Socamex,
que temos que recordar que Mafesa é unha empresa mixta, o sea, o 51% pertence ao Concello, pero a xestión é 100% privada e lle corresponde á empresa Socamés, que é a que ten, bueno, o cinturón pola man na empresa, que manda dentro da empresa. Entón, ou que se lle deixa mandar dentro da empresa. Pero bueno, iso xa será outro tema un pouco máis adiante. O que íbamos, entonces, que pasa? Pois que esa suspensión é recurrida por Socamés e mentras que hai esa o sea, non aparece esa sentencia, non sabemos por qué, tampouco, se supón que a mellor algún xornalista valente que investigue ou alguén que nos dé información, non sabemos por qué. Jorge Suárez pasa en maio de 2018 a decir que non se pode permitir que os veciños paguen por un servicio que non se lle presta, que se vai a devolver a depuradora Augas de Galicia, pasa de maio de 2018 a agosto, en pleno verán, a firmar as liquidacións. Firman unhas liquidacións, pero que se van a empezar a cobrar, donde iban incluídas estes recibos, que se van a empezar a cobrar a partir de 2019, despois de que pasen as eleccións municipais. Non sabemos se a mellor Jorge Suárez tiña a esperanza de ganar as eleccións e despois iba a buscar unha solución definitiva ao problema, non o sabemos o que pasou. O que sabemos é que hubo esa firma, se firmaron as liquidacións e a empresa se agarrou a esa primeira sentencia que lle deu a razón e o novo alcalde Mato non presenta non recurre esa sentencia, pero en todo caso esa sentencia o único que fai é decir que a tasa nunca podía ser suspendida, tería que ser derogada, o sea, é un defecto de forma. Se fixe un cambio legal, se cambiou a derogación pola suspensión, cando eso non se permitía pola lei, non era permitido. Entonces, agarrándose a eso, o alcalde firma as liquidacións e empezan a pasarnos ao cobro eses recibos. A xente respondemos, pois eso, non pagando eses recibos. Os movilizasteis por toda la ciudad, por todos los barrios, fuisteis creando esas mesas, dando explicaciones de cuál era la situación y qué era lo que se debería hacer. Efectivamente, por qué? Porque ademais había que aproveitar a oportunidade de que a empresa pasaba a cobro eses atrasos que non se foron cobrando mentras que a tasa estivo suspendida. Eses atrasos, a empresa aproveitou para pasarnos eses recibos por separado, independientemente do recibo da auga, do lixo, de todos os impostos que pagamos. Efectivamente, esta parte, aqueles famosos recibos de color sepia, que o concepto era atrasos de depuración, pois eses atrasos era o momento de pedirlle a xente que non os pagara, non? E ademais, presentamos un recurso que nunca se nos contestou, presentamos un recurso en novembro de 2020 explicando todo isto que estamos explicando, que estamos volvendo a recordar, non? Pois poñendo que hasta que Aguas de Galicia ten publicado na súa página web que a depuradora empeza a funcionar en abril de 2017, polo tanto, o servicio se dá a partir de abril de 2017, que é o que se lle empeza a cobrar tamén aos veciños de Narón. Nós tamén recurrimos a... ¿Por qué en Narón y en Ferrol? Bueno, sí, por lo que me decías, que era lo que tenían puesto. Pero aparte diso, porque o alcalde Jorge Suárez firma as liquidacións, entonces a empresa o ten firmado e, polo tanto, pode pasar a cobro iso. Que pasa? Que nós sempre confiamos nunha solución negociada, porque nós que desde o principio non queríamos judicializar isto, pensábamos que íbamos a ter a suficiente forza, a suficiente presión e o suficiente apoio, porque realmente é unha injustiza, non? Son en total máis de 7 millóns de euros que se lle vai a cobrar aos veciños e veciñas desta cidade, non a todo o mundo, ademais, a unha parte solo dos veciños e veciñas desta cidade, por a posta en marcha e funcionamento dunha instalación que non nos correspondería pagar solo a unha parte da veciñanza de Ferrol, sino que en todo caso habería que mirar en esa mesa de negociación como se facían frente, sobre todo a unhas facturas, quero dicir, esa fase de posta en marcha, amaños, funcionamento, proba, como se lle quera chamar, da depuradora,
habería que negociar con a empresa a ver que gastos houbo, que custes tivo a empresa para poñer a funcionar a depuradora, e despois outra cousa é que unha vez que te dan o servicio te empecen a cobrar unha tasa. Entonces, os custes desa posta en marcha en funcionamento, pois haberá que repartila entre os concellos que van a usufrutuar esa depuradora, ou en todo caso negociar de outra maneira, non? Pero nós non conseguimos, sobre todo non conseguimos o apoio do movimento veciñal, que para eso, para eso, quero dicir, foi moi grave, non? E logo o xogo político dentro do propio concello, non? Os tres alcaldes que non fixeron frente a esta injusticia, que non fixeron frente a esta empresa e aos abusos desta empresa, pois siguen sentados na corporación municipal. ¿Por qué cree que no tuvisteis ni el apoyo, en este caso, de los alcaldes que estuvieron involucrados, ni por parte de las asociaciones vecinales? ¿Daba miedo las respuestas que pudieran tener? Eu creo que dá medo a empresa. Dá medo o Socamex, dá medo o poder que ten, o poder de ameaza que ten, os seus servicios xurídicos impresionantes, e dá medo eso, dá medo que te podan decir que van a por os teus ao teu patrimonio, como lle sucedeu a algunha concelleira. O sea, a xente que se senta, que representa o Concello no Consello de Administración, algo pasa aí, non se firman as actas, por algo será, non se aproban as contas, por algo será, dá medo esa empresa. E agora que coñecemos, está de actualidade, non? Como incluso desde os medios de comunicación se pode xogar a cargarse figuras políticas, eu penso que hai medo a ese enfrentamento. Nós pensábamos que a veciñanza de Ferrol e o movimento veciñal que iba a coller isto como unha bandeira, non? Porque é unha defensa frente aos abusos, porque os abusos desta empresa non só neste caso da depuradora, é que están as lecturas estimadas abultadas, está o tema dos contadores, está o paso das lecturas lineais aplicadas a barrios enteiros. Hai pouco, pois, nos chegaban casos de recibos de 700 euros que a xente ten que ir a reclamar, casas que están baleiras ou casas onde viven unha sola persona. Quero dicir, os abusos desta empresa veñen desde o mesmo momento en que se constituiu. Tal vez esto explique, denunciabais que en este caso Ángel Mato, porque es la actualidad, es el actual alcalde, tenía una total falta de transparencia ocultando documentación de los encuentros tanto con el Ayuntamiento, con Narón y Aguas de Galicia. Sí, bueno, isto é unha constante, desde Rei Varela, Jorge Suárez e despois agora Ángel Mato. Hai unha falta total de transparencia na xestión da empresa, quer dizer, aínda que o Concello ten o 51%, aquí non hai información, o sea, nós temos pedido as actas, nós temos pedido contas, temos pedido a ver, que se falou na reunión con Aguas de Galicia, non trascende, non trascende. O único que pasa é que desde a alcaldía se fan unhas declaracións, pero logo a práctica é outra. E lle pedimos agora, por falar do último, non? Ángel Mato, bueno, lle temos pedido moitísimas reunións, non se reuniu nunca con nós, Ángel Mato. Jorge Suárez, as veces que se reuniu con nós, foi para evadir e darnos largas, non? Nunca se deu realmente o que nos pedíamos, unha mesa de negociación, porque tampouco nunca se nos deu esa autoridade. Por iso, porque non tiñamos, salvo escasas excepcións, non tiñamos detrás o que necesitábamos, que era o movimento veciñal. Pero bueno, nós agora en este momento estamos facendo estas asambleas, fixemos estas asambleas informativas. Y esto que ya estamos explicando. Estáis haciendo unas asambleas informativas, vamos a centrarnos eso en la actualidad. Está llegando las cartas, la primera carta que pide el primer pago por no haber llevado a cabo el cobro de esa primera tasa. ¿No es así? A ver, claro, ahora que a diferencia con os recibos que nos negamos a pagar anteriormente, agora o que pasa é que se abre a vía executiva. Nos nas anteriores asambleas que fixéramos no 2020, algunha tamén que fixemos no 21, nesas asambleas xa informábamos cales eran os riscos de non pagar. Entón decíamos que se non pagábamos aqueles recibos sepia, pois o Concello
Mafesa nunca iba a poder cobrarnos por vía executiva, porque Mafesa non ten esa potestad, pero unha institución como un concello sí que pode. Entonces, que podía abrir a vía executiva e que podían virnos os recibos con un 10% de recargo. E en ese momento estamos, quere dicir, non o que lle estamos explicando ahora a xente é que, bueno, que non conseguimos esa vía negociadora, que non conseguimos ter a presión suficiente e, polo tanto, ahora o concello o que abre é a vía executiva. Aparecen estes recibos correspondentes ao exercicio do 2015, os recibos sepia, que lle dixemos a xente que non pagara, e aparece ademais con un 10% de recargo, porque está aberto o plazo para o pago voluntario. Quer dicir, no pago voluntario ti pagas con un 10% de recargo. ¿Hasta cuándo tienen plazo? Hasta o día 20 deste mes. ¿Hasta la semana que viene? Hasta a semana que ven. Teñen o plazo para facer ese pago voluntario. Porque o seguinte plazo que se abre xa non é voluntario. Xa é que o Concello pois fala ou abre trámites con a entidade bancaria onde tes domiciliado o recibo, ou abre outro tipo de trámite para facer o cobro a través da túa conta. Entonces, ese cobro xa é con un 20% de recargo e ademais te poden cobrar os custes desa xestión, non? Entonces, desde a plataforma o que estamos dicindo nestas asambleas é que a xente se acolla a este 10% e vamos a presentar un novo recurso. Que pasa con este recurso? Este novo recurso se supón non vai a paralizar o cobro, porque en este momento os recursos que se podan presentar xa non paralizan o cobro. Pero o recurso que se pode presentar o que abre é a vía do recurso administrativo, non? Para poder presentar, pois xa diante do xulgado, quen queira e quen queira seguir con este tema pode acollerse a ese novo espacio que se abre. De todas as maneiras, nós estamos dicindo nas asambleas que entendemos que a xente non quera chegar ao contencioso administrativo, que a xente, a maioría dos veciños e veciñas non quera continuar por aí, porque é un camiño que non aseguramos, xa é algo que hai que diluir nos xulgados, é un contencioso administrativo que se necesita dos servicios xurídicos, de abogados e tal, e que se complica. Claro, sei que se complica, e nos entendemos que personas que viven ao día, que xa lles vai a costar moito facer frente a este pago de 80 e pico de euros, desde 40, estamos vendo que están recibos que veñen desde 45 euros, por exemplo, a 80 e pico, e claro, nin siquiera ese pago se vai a poder fracturar. Por que? Porque, según a lei, se non pasas de 180 e pico de euros non podes fraccionar o pago. Entonces, además llegan las vacaciones, momento en el que hay más gastos y bueno... En que momento estamos a nivel económico. Entonces, nós o que lle estamos recomendando a xente que se acolla ese pago voluntario e que bueno, que nos acompañou hasta aquí. Hai un grupo de xente, porque vai ser moito máis minoritario, que vamos a continuar, non? A ver hasta onde podemos ir con este asunto, porque a injusticia está aí e vamos a intentar pelealo, pero xa vamos a ser un grupo pequeno. Date conta que no 2020, en novembro de 2020, presentamos 200 recursos, 200 no Concello, que non se contestaron. O sea, é que este Concello é así. Non sei o que pasa, pero que non hai transparencia e tampouco se ten en conta estes recursos que presentamos, a veciñanza. Tal vez esta situación ha beneficiado al ayuntamiento, pandemia, paralización, restado el movimiento vecinal, a lo mejor debido a esta pandemia no habéis podido movilizaros y ha sido el momento del ayuntamiento que ha ejecutado, ha dicho este es el momento. A ver, eu penso que sí, que a pandemia nos paralizou, nos tiñamos convocado unha manifestación, acabábamos de ter a entrevista coa valedora do pobo, que non é porque esperáramos tampouco uns resultados, máis que, bueno, o apercibimento que lle fixeron ao Concello de Ferrol, por falta de transparencia, porque non lles daba información e tal, ese apercibimento sí que se fixo, pero a efectos prácticos e reais tampouco foi máis alá, non? Pero, sí, a pandemia foi outra
outra cousa que nos paralizou bastante, que nos desmobilizou, pero en xeral, ¿no?, a todo o movimento reivindicativo, pero agora nos temos que falar con total claridade, temos que dicirlle o camiño, o seguinte paso, chegar ao contencioso administrativo, non vai poder seguir todo o mundo, recomendamos ese pago voluntario do 10% e nos vamos a colgar na página web un modelo de recurso para que aquela persona, vamos a dar esa ferramenta a aquelas personas que queran presentar ese recurso, pois que o presenten, pero de todas as maneiras eso non paraliza o cobro. Polo tanto, a xente ten que ter claro que se non paga agora co 10% de recargo, por moi injusto, moi doloroso que nos sintamos, non? Pois o seguinte paso vai a ser executivo con 20% máis que poden cobrar os gastos de xestión. Entón, é certo que isto, a nosa plataforma aquí, pois, eso, foi como unha derrota, non? Por parte da empresa privada e do Concello. Unha pequena batalla, pero é unha batalla que perdida, continúa, pero ¿no? a batalla contra esta empresa continúa porque, xa digo, é que os casos sangrantes, a denuncia, e, bueno, solo esperar que alguén desde o Concello, bueno, hai que recoñecer que o Iván Rivas, o concelleiro Iván Rivas, non? Sempre estivo aí con unha posición forte, pero todos os que chegaron á alcaldía e se chegaron a sentar no Concello de Administración, casualmente, uns porque xa iban claramente con ese objetivo e outros porque viraron a chaqueta. Entonces, podemos hablar de Ferrol en Común, era uno de los principios que hablaba siempre esta solución. O sea, ¿qué es lo que pasa exactamente para que tener una idea muy clara y que hai que devolver a depuradora ao Gas de Galicia, que a dona da depuradora, que hai que recordar que é unha instalación supramunicipal que dá servicio a varios concellos, está aí o litixio con Narón. O sea, algo terían que facer para pensar e reflexionar que é o que está pasando nese Consello de Administración de Mafesa. Y centrándonos ahora, hablabas de Narón, parecía que llegaban a un acuerdo entre Narón y Ferrol de plantar unos caudalímetros para determinar el cobro, pero en el último pleno de Ferrol se echó atrás esta propuesta de poder poner este caudalímetro. ¿Qué va a suceder? ¿Va a llegar a un acuerdo entre los dos municipios? Sale perdiendo Ferrol siempre, ¿no? O que vai a suceder é que vamos a coñecer dentro de pouco cales foron as negociacións que se deron estas semanas entre Naturgy e Mafesa, porque a tarifa eléctrica, eso vai ser un escándalo. A taxa de depuración tiña que estar revisada anualmente para axustar os custes. Se fixo con uns cálculos que nos denunciábamos como abusivos, os cálculos que se fixeron foron relativos a un nivel de caudal e a un nivel de consumo que non estaban comprobados na práctica. O cálculo real da taxa debía ser, unha vez empezado a funcionar o sistema, ver que nivel de auga se estaba entrando, que nivel de consumo eléctrico, que nivel de custes de lodos, de tratamiento, de todo iso. Eso sería un cálculo real da taxa, non a que se fixo no 2014. Que, por certo, eses recibos que nos negamos a pagar do 2014, eses prescribiron. E estes van a prescribir o próximo mes, estes que se nos piden agora. Entonces, por eso esa maneira de acelerar ahora o cobro, porque senón tamén estaríamos fuera de plazo. Entonces, las cartas estas que están llegando no han llegado aún a todo el mundo, incluso puede entonces prescribir si no les llegan este mes. Eu penso que van a chegar a todo o mundo. Que pasa? Que hai cartas que son cartas certificadas, porque a vía executiva ten uns requisitos, non? Os protocolos que cumplir. Entonces, si no se coge... No, eso non exime, claro, eso non exime porque a ti te mandan un aviso, te deixan ali un aviso de correos. Pues entonces no hagan eso, no es una opción porque tienen el 20% más el recargo de los gastos. Claro, eso non é justificativo, eso é igual que coas multas e con todo, no. Sí, nada, digo, a ver si cuela, oye, vamos a preguntar todo estas dudas, por ejemplo, que me están surgiendo a mí ahora o que le están surgiendo a los ciudadanos, que le irán surgiendo. ¿Cómo las pueden transmitir? ¿Cómo se pueden poner en contacto con vosotros? A ver, nos temos
na web, temos un blog con información. Ahora dentro, bueno, en poucas horas colgaremos o modelo de recurso para que cadre antes do límite do pagamento do día 20 e a información está toda aí no noso blog. En el blog, dinos, e aparte hai buscarlo? teléfonos de contacto que poden preguntar e tal. Si buscan en internet plataforma pola remunicipalización dos servicios públicos, pois de Ferrolterra, aí xa aparece. Lupe Cés, ha sido un placer tenerte aquí para que nos detallaras y explicaras qué es lo que podemos y no podemos hacer, pero si no, si tienen más dudas, ya saben, a través de ese blog de la plataforma de la remunicipalización de los servicios de Ferrolterra podrán conseguir toda la información. Muchas gracias y estaremos al tanto de cuáles son las siguientes novedades y qué es lo que sucede, como nos comentabas. Gracias. Bueno, gracias a vos. Y también gracias a todos ustedes, recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en las redes sociales o en el canal a la carta de YouTube. Que pasen una feliz noche.